O Arosa desvelou os participantes que competirán no 8º torneo Cidade de Vilagarcía. A participación final será de 40 equipos, entre os que se atopan formacións de primeiro nivel como o Celta, o Deportivo, a Real Sociedade, o Braga ou o Sporting de Portugal. Para os organizadores, o campeonato serve para dar protagonismo ao equipo benxamín e para colaborar cos patrocinadores do club. Este torneo fixémolo sobre todo para disfrute dos nosos benjamíns con equipos, si pode ser de primeira división, e sobre todo tamén para todo o que nos están dando as empresas, pois comercios e todo eso, que se poidan beneficiar tamén un pouquiño, non, da xente que poidamos traer hasta Vilagarcía para disfrute de isto. O torneo conta coa colaboración da Federación Galega de Fútbol. O presidente da institución acudiu á presentación para agradecer a Ramiro Carregal, outro dos patrocinadores do torneo, a súa colaboración co fútbol galego. Pero en todo caso neste quería estar tamén por trasladar o noso agradecemento especial a unha persona, que neste caso é Ramiro Carregal, porque vai ser un dos premiados na gala do fútbol galego, precisamente pola súa labor de colaboración determinante, permanente, a todos os aspectos que ten que ver coa sociedade, especialmente no deporte, na cultura, no ámbito social e tamén co que ten que ver co fútbol. Dende o Concello destacan que o campeonato poña a Vilagarcía no mapa tanto a nivel nacional como internacional. Esta 8ª edición dun torneo que pon a Vilagarcía no mapa do fútbol, aínda que sea de xóvenes, dunha maneira internacional. En todo o país, en Portugal, son 40 equipos os que van a vir a un fútbol de altísima calidade, non solamente disfrutas vendo a rapaces cativos, senón ademais que ainda por riba teñen moita técnica bo fútbol, así que un reclamo para Vilagarcía. A competición disputarase do 21 ao 23 de xuño nos campos de fútbol de Vilagarcía, Manuel Jiménez e na Lomba.